Buenos días a todos y a todas. Bienvenidos a o noso quiz virtual Enredadas o Cambio da Fundación Taller de Solidaridad. Este é un quiz onde participaredes da 18 centros de formación profesional de toda Galicia, no cual imos ver o coñecemento que tedes, non, sobre a realidade do emprendemento feminino, fundamentalmente aquí en Galicia, pero tamén en outras partes do mundo. Taller de Solidaridade, somos unha ONG de desenvolvemento, que estamos a traballar en 10 países de América Latina, fundamentalmente, tamén en África e en Asia, creando oportunidades precisamente para moitas mulleres emprendedoras que queren ter e dar unhas oportunidades de vida mellores para súas familias, ¿no? Bueno, recordade primeiro de todo que para inscribiros no Kahoot, na plataforma, tedes que poñer este pin 2 9 2 4 7 9 3, antes do alias tedes que poñer o código do voso centro, eso é fundamental para despois poder identificar o centro e a persoa gañadora, porque neste Kahoot haberá gañadores, por suposto, que terán un premio que logo desvelaremos. Paso vos a decir brevemente os códigos do centro e os centros que estades a participar no Kahoot. Co código número 1 está o Carlos Oroza, de Pontevedra. O número 2, Instituto Rosalía de Castro, de Santiago. O 3, o Iesper Douro, de Burela. O número 4, o Daviña Rey, de Monforte. O 5, o Ies Alxillao, de Lugo. O 6, o Cifraga do Eume, de Pontedeume. O 7, o Ies de Foz. O 8, o Ies de Sabón, de Arteixo. O 9, o CFA de Becerreá, de Lugo. O con número 10, o Politécnico, o Centro Politécnico de Lugo, claro. Con número 11, o Colexio Vivas de Vigo. Con número 12, o Colexio San Xosé da Guía de Vigo tamén. Con número 13, o Centro de Formación Audiovisuais de Lugo. Con número 14, o CIFA Farixa de Ourense. Con número 15, o CPR Belarmino Fernández Iglesias de Sober, na provincia de Lugo. Con número 16, o IES de Arzúa, de Arzúa. Con número 17, o IES Urbano Lugris da Coruña. E, por último, un número 18, o IES Punta Candieira de Cedeira. Estos son os 18 centros que van participar no noso quiz virtual. Bueno, que máis deciros? Que este quiz forma parte dun proxecto que chamas igual co quiz, Enredadas no Cambio, que é un proxecto de educación e sensibilización, que de Taller de Solidaridade estamos a pôr en marcha con esta primeira actividade. Neste programa ou neste proxecto de sensibilización participarán, ademais de vos, destes centros educativos, outros centros educativos de educación de formación profesional de América Latina, de Perú, de Colombia e de Nicaragua, os que realizaremos actividades, algunas delas conxuntas tamén, con centros de formación profesional aquí en Galicia. E logo tamén unha parte que ten de traballo con emprendedoras galegas e emprendedoras destes tres. Este é un proxecto financiado pola Subdirección Xeral de Cooperación Exterior da Xunta de Galicia, e aquí agradecemos tamén a súa colaboración para que sexa posible, non? Bueno, recordaros outra vez máis os PIN para os rezagados. Lembramos que son 2 9 2 4 7 9 3, e que tedes que poñer o número do voso centro antes do voso alias. Vemos que se sigue registrando todavía xente. Imos dar todavía, pues, uns momentiños, un intre, para que a xente se siga conectando. Bueno, agora me vedes a min, pero non vou ser eu que leve o peso deste quiz e que nos faga as preguntas. Non serei eu, senón as componentes do grupo Bala, do grupo de Metal Rock Bala, do grupo galego de Metal Rock, con Anxela e V, que van a ser elas que nos vayan comentando as preguntas. Levando, bos días, Anxela, bos días, V. Hola, bos días. Bos días. Que tal? Listas para ver se a xente sabe emprender en feminino ou non? Todo listo, claro que sí. Veremos, a ver, que tal. Bueno, veremos que sí, seguro que sí. Bueno, para presentarvos un poquinho, que seguro que moitos de vos xa as coñecedes, o grupo Gala, o grupo galego de metal rock feminino, como podedes ver, con dúas emprendedoras, que son Anxela e V, que levan xa, pues, unha carreira musical xa con 3 álbumes,
con xiras incluso internacionais, con participación en festivais, por exemplo, en Australia, en Estados Unidos, en Xapón, en Colombia, que é un dos lugares onde vimos facer este proxecto tamén, onde se va a traballar o taller de solidaridade. E, bueno, creo que son dúas mulleres que les gusta facer moito ruido, non é así? Así é. Pois sabéis, hoy facedes moito ruido tamén con toda esta xente dos nosos centros de formación profesional que están a participar, non? E, bueno, e sen máis, pois deixo vos con Anxela e con V. Nada, que haxa moita sorte co Kahoot, os estades a participar, que despois, pois, bueno, xa diremos, desvelaremos que hai diverso premio para os gañadores. Graciñas. Grazas a ti. Bueno, moi bo día a todas, a todos. Aquí estamos a punto de comenzar a actividade. Imos así lembrar brevemente o funcionamento, pero bueno, é unha cousa moi, moi sinxela. Ides ver as preguntas coas posibles respostas. Non hai únicamente que elexir a resposta correcta, senón que hai que facelo no mínimo tempo posible, o máis rápido posible, vale? Porque son as dúas cousas a ter en conta para gañar, para ir gañando posicións e quedar nos primeiros postos. Vale, V, non sei se queres contar algunha cousinha antes de comenzar. Sí, claro. Bueno, eu recomendo o meu mítico consello de sempre para os exames e tal. Le deben as preguntas. Porque, bueno, igual pola emoción de responder pronto, enténdese mal alguna cousa, así que o importante, contestarme penaliza bastante. Vale, isto é importante. Igual ides en cabeza aí, e metete esa gamba e ides para baixo outra vez, así que... Sí, e le deben as respostas tamén. Hombre, claro, sí. Porque, bueno, ás veces coa emoción pensas que a primeira xa é esa e, bueno, despois hai sorpresas. A ver, moita xente xa conectada. A verdade que sí, bastante. Bueno, por se alguén non se conectou aínda, repetimos o código, te dero aí, 292-4793. Lembra de poñer o código do centro, moi importante, porque despois temos un gañador anónimo, pois sería unha cousa, unha mágoa para o centro. A ver quen leva o premio despois. Eu. Ai, ti. Claro que sí. Bueno, pois penso que estamos a puntiño de comezar, ¿no? Temos unhas 360 persoas. Agardamos un minutiño máis. E adiante. Estades, veña, imos aló. Listos, listas. Atención, preparados. 3, 2, 1. Primeira pregunta. Atrás. A igualdade de xénero é que as mulleres teñan máis dereitos que os homes teñan máis dereitos que as mulleres, homes e mulleres son iguais ante a lei cos mesmos dereitos. Veña, a tope, 80 respostas. Bueno, xa está respondendo moitísima xente, a xente xa vai aí a fuego, rapidísimo. É unha moi boa pregunta para comezar. Pois a verdade que sí, bueno, casi todo o mundo acertou. Sí. Homes e mulleres son iguais ante a lei cos mesmos dereitos, vale? Non podemos olvidar que a igualdade é un dereito universal. Bueno, os que fallachedes esta, facévelo mirar, Porque penso que é unha cousa, unha premisa bastante básica. Así que, bueno, seguimos. Para mismo. Peña. Aquí temos o ranking. Puro lume, en primeiro lugar. É unha cousa que nos gusta moito a nós, que temos un disco que se chama Lume. Así Lume sempre. Correndo pa casa. Moi ben. Seguimos. Veña, que emprender? Traballar para outras persoas, comezar un negocio, poder conciliar o teu traballo coas tareas de coidado. Contestando todo o mundo moi rápido tamén. Son uns clics aí, clic, clic, clic. A tope de clics. A ver. Comezar un negocio.
Vale, muy tamén maioría a tope de respostas correctas. Moi ben. Nótase que tedes unha asignatura, ¿verdad? De emprendemento. Moi ben. Vale, agora cambia un pouquiño o ranking. Por iso insistimos, vale, que é importante escoller a resposta correcta, evidentemente, pero tamén facelo un pouquiño rápido, porque isto cambia continuamente. Moi ben. Bueno, así tamén está interesante. Claro, por suposto. Vamos a ver como vai quedando a cousa. Claro que sí. Seguimos entón. Terceira pregunta. ¿Quenes reciben maiores salarios realizando o mesmo traballo? ¿Mulleres, homes? ¿Qué pensades? Súper rápidas todas as respostas, outra vez. Vale. Pois sí, desgraciadamente, isto é algo que aínda é así a día de hoxe, non? Son dinámicas que temos moi interiorizadas na sociedade, desgraciadamente. Bueno, é algo que hai que combatir e polo que queremos loitar. Vemos o ranking outra vez. Bueno, sigue aí no primeiro lugar, José. José, moi ben, tío. A tope aí. Dalle, José. Moi ben. Imos, pola próxima. Veña, vamos. A ver. Que tipo de emprendemento realizan máis as mulleres? Por necesidade, en búsqueda de novos retos laborais ou por oportunidade de negocio? Que pensades? Respondendo xa a todo o mundo aí, clic, clic, clic. A ver, que hai algunhas que parecen moi evidentes, pero hai que darles unha volta. Vale, por necesidade. Aquí o número de respostas correctas xa baixou un pouquiño, verdade? Porque, bueno, esta pois sí que dá lugar a dudar un pouquiño máis. Pero sí, esta é a realidade. A maioría de emprendemento realizado por as mulleres é por necesidade. Para conciliar mellor a súa vida laboral, de profesional, para non depender de terceiros, e poder ter certa liberdade e demais. Pero bueno, xa sabemos que emprender, ser a propia xefa dunha mesma, tamén ten moitas, moitas, moitas responsabilidades. Sí, tampouco un camiño de rosas. Non é, non. A ver, o ranking, que nos ensinen o ranking. Aí vai o ranking. Ole, un novo en cabeza, unha nova persoa. A ver, como continúa isto. Bueno, vemos que está bastante igualados todos. As puntuacións andan aí, non hai moitísima diferencia. Sí, a verdade que sí. Así que ainda está reñido, ainda pode dar moitas voltas esto. Mira o que pon aí abaixo. 55 xogadores tiveron unha racha de respostas de 3 seguidas. Carai, eso non o vexo eu aquí porque me salen... Carai, 55 están en racha. A tope aí, moi ben. Pois a ver a esa gente pregunta. Veña. Existen traballos para homes e traballos para mulleres, verdadeiro, falso? Bueno, a ver quen falla esta, eh? A ver quen falla esta, con eses que le falo eu, cos que fallen. A ver. Mima. Madre mía, querida. 165 verdadeiros. Wow. Bueno, vale, vou pensar que houve xente que non entendeu a pregunta, eh? Porque se hai xente que pensa eso... Isto é absolutamente falso. De feito, é algo do que nós mesmas falamos moito, non? Entre nós. De que, bueno, pois hai que fuxir do que se agarda de nós por ser mulleres, vale? Nos podemos adicarnos ao que iramos, non hai traballos especificamente de mulleres ou de homes, senón por que... Por favor, Dios mío, temos... oféndeme esto. Como vai haber traballos de mulleres e de homes?
Temos que facer o que queremos facer e non o que se agarda de nós por ser mulleres ou por ser homes, vale? O fútbol non é para homes en absoluto, a moda non é para mulleres, é dicir, cada un, cada unha, ao que queira facer, vale? A ver ese ranking. Hombre, Pablo, novo ahí. Líder. Novo líder. Ajá. Moi ben. Avanzamos e imos coa seguinte. Pregunta 6. Diferencias entre emprendementos masculinos e femininos. Os femininos tenden a crear emprego máis precario. Os levados a cabo por homes levanse máis fondos para comezar. Os femininos atopan máis dificultades ou todas son correctas. Ollo, que aquí temos esta nova opción, vale? De todas son correctas. A xente contesta moi rápido. Bueno, moi ben. Efectivamente, todas son correctas. Era un pouquinho máis complicada, porque, bueno, hai que ler así con calma as respostas e tal, pero sí que é unha realidade que as mulleres atopan máis dificultades e máis precariedade cando queren emprender. Sí que ¿Seguimos? Xente racha. A ver. 18 xogadores acaban de perder unha racha de respostas de 4. Bueno, Pablo, moi ben, sigues aí a tope, eh? Mira, máis de 5.000. Ten máis de 5.000 puntiños. Repetindo podio. A ver se sigues aí. Veña, seguimos logo. Pregunta 7. Que é o empoderamento feminino? Que as mulleres teñan máis poder que os homes, adquirir ou reforzar as súas capacidades, estrategias e protagonismo ou ser unha persoa forte. Empoderamento, parece que é unha palabra que está de moda, pero é moi importante e moi necesaria. Efectivamente, bastante necesaria. Moi ben. Moi ben. Adquirir ou reforzar as súas capacidades, estrategias e protagonismo. Sí, a verdade é que moitas respostas correctas. Moi ben, así ten que ser. Sí, bueno, básicamente iso, non? Ser consciente das capacidades e do que precisan para poñer en práctica o que queren facer. Autoconfianza, non? Creer nunha mesma e, bueno, e tirar para diante. A ver ese ranking. Andrea. ¡Hombre! Andrea, sí señor. Andrea con 5-5-5-5. A tope aí, Andrea. Moi boa puntuación. Moi ben. Seguimos logo. Pregunta 8. Que é o teito de cristal? Concepto importante este tamén. Barreira invisible que sofren as mulleres para acceder a postos de poder. Barreira invisible que sofren os homes e as mulleres á hora de conciliar. Barreira invisible que sofren os homes para acceder a determinados empregos. Que é o teito de cristal? Tic-tac, tic-tac. Moi ben. Un bo número tamén de respostas correctas. Pois sí, efectivamente, e unha vez máis, lamentablemente, este é un dato, non? É un feito que únicamente un 33% dos postos de directivos están ocupados por mulleres. Bueno, unha vez máis é algo que levamos así herdado, que se leva facendo moitísimos anos, pensamos que é algo que hai que cambiar, non? Que estamos igual de capacitadas que os homes para ocupar postos directivos, liderar proxectos, empresas e negocios. Unha nova persona no ranking. Uh-huh. Moi ben, xa máis de 6.000 puntiños. Sigue moi reñido todo isto. Moi ben, mira, 21 xogadores tiveron unha racha de respostas de 4. Que ben, está intenso, está interesante. Moi ben, seguimos logo. Pregunta 9. Que o chan pegañento? Dificultade de acceso ao mercado laboral que sofren as mulleres, dificultade de acceso das mulleres a determinado tipo de traballos
ou as dúas son correctas. Vale, pois as dúas son correctas. 218 respostas correctas. Moi ben. Bueno, este concepto vai un pouco relacionado ao tema da dificultade que teñen as mulleres para crecer laboralmente, non? Da súa realización persoal lonxe do ámbito familiar. Por exemplo, cando tamén vai unido a este concepto que moitas mulleres temos vivido en por exemplo en entrevistas laborais, non? Nas que se nos pregunta se temos pensado ser nais, porque claro, iso vai condicionar que a muller ascenda ou non nese suposto posto de traballo. Bueno, todo isto dificulta o crecemento profesional das mulleres, non? Bueno, algo do que é complicado desprenderse ainda a día de hoxe. Efectivamente, esta expresión de pegañento, non, ven un pouco tamén por esa mesa cuestión de que parece que as mulleres estamos un pouco aderidas a todos estes temas dos cuidados, entón costanos moitísimo separarnos, non, dese chan, desas obligacións do fogar que parece que están relegadas ao papel das mulleres e que os homes non teñen nada que ver con eso. Entón, bueno, importante coñecer o concepto, máis importante aínda loitar contra él poder deixar de falar destes chans pegañentos, non? Sí, efectivamente. Bueno, moi ben, moitas respostas correctas. Vamos a ver ese ranking. A ver como vai ese ranking. Chan, chan, chan. Entra Pedrito aí, con máis de 7.000. Moi ben. Pois moi ben, sí, señor. Pedrito, noraboa. Ollo que a persoa que está en terceiro lugar ten unha racha de 9 respostas correctas seguidas. Carai. Bueno, pois nada, a seguir así, claro que sí. E agora imos coa pregunta 10 e despois imos facer unha breve pausa, vale? Pero primeiro a pregunta 10. Empréndese igual en todos os países do mundo, que pensades? Nos países máis empobrecidos hai máis porque hai menos traballo. O emprendemento é igual en todos os países ou o emprendemento non depende do país no que vives. Chan, chan, chan. Esta pode ser un pouco máis complicadinha. A ver. Bueno, nos países máis empobrecidos hai máis porque hai menos traballo. Sí, ás veces tendemos a pensar que aquí empréndese máis, pero a verdade é que é unha cuestión basicamente de acceso ao traballo, non? De posibilidades para acceder ao traballo. E iso é o que fai que nos países máis empobrecidos haxa máis. Bueno, moi ben, moi bo índice tamén de respostas correctas nesta pregunta. A ver, ese último ranking antes desa pausa. Mario, moi ben. Moi ben, Mario. Bueno, están encabezando moitas veces homes, así que eu, nese sentido, alegro-me un pouco, non? Porque os homes, quizás, son os que máis informados deben estar sobre todas estas cuestións, e ser conscientes de todas estas realidades. Así que, moi ben por todos esos homes que están aí tomando conciencia. Claro que sí. Bueno, imos a hacer unha breve pausa, vale? Despois seguimos, que queda outra ronda de preguntas, pero agora Rafa vai comentar unhas cousiñas con vos. Aproveito para decir que os participantes, as participantes que non puxeron o código do centro no nome, despois se gañan, se son finalistas, os profes, as súas profes, deben escribir un mail, vale? Despois imos lembrar esta información outra vez, pero bueno, para que o teñades en conta, vale? Veña, breve pausa e seguimos. ¿Qué tal? Sí, bueno, lembrando mesmo que den a xente de bala, efectivamente, tedes que, se despois estáis gañadores e non temos os datos do vosso centro, pois é difícil localizarvos. Entón, se non poñedes o nome do centro ou ben o código que vos demos, pois que os profesores envíen un correo electrónico a proyectos2@tallerdesolidariedade.org comunicándoos quen é o gañador. Vale, así podemos saber. Senón, despois non podemos enviarvos o premio.
Bueno, e o prometido é deuda ou débeda. O premio vai ser, bueno, para os tres primeiros gañadores, para ese podio espectacular que despois Kahoot colgará na pantalla, pois van a ser tres lotes de produtos de comercio xusto e consumo responsable. Produtos elaborados en condicións éticas e medioambientais que incluirán unha sudadeira, un producto textil, realizado en algún dos proxectos de emprendemento en feminino que está a apoyar taller de solidaridade y en España ou tamén en algún dos países que ¿no? Recordaros que este Kahoot, Enredadas no Cambie, pues forma parte de un proxecto de educativo, de sensibilización que estamos a hacer ahora en Galicia sobre emprendimiento en femenino, precisamente para tratar de ayudar a derrumbar esas barreiras que tenemos muchas veces na cabeza, pero que tamén está na sociedade. Estamos a ver agora mesmo nas preguntas, ¿no? Como algúns conceptos, como o tema do teito de cristal ou xan pegamento, que decían, ou pegamentoso, que decían pegamento, pues efectivamente son temas que termos que o mellor algún resultan nos familiares, outros non, pero que están aí e que son dificultades reais con que as mulleres se atopan tanto a hora de emprender como a hora ter un papel, un rol no mercado de traballo. Entón, con eso todos contamos. Seguro que temos experiencias máis canas. E, bueno, recordarvos tamén que, bueno, un proxecto que vamos a levar a cabo con apoio da Xunta de Galicia e que tamén, máis adiante, haremos outras actividades, tamén intercambio de experiencias con outros rapaces e rapazas de centros de educación técnica, como se chama en América Latina, formación profesional, para saber tamén cales son as diferencias. Tienes algunhas preguntas que fixemos agora sobre se é igual ou máis difícil ou menos difícil emprender en outros lugares do mundo, onde se emprende máis, onde se emprende menos, ¿no? Pois iso aí, hai diferencias, efectivamente. Entón, por iso, imos participar, imos facer que participen tamén rapaces e rapazas de centros de Perú, de Colombia e de Nicaragua. Que tamén están a facer ciclos ou de formación profesional, educación técnica neste país. ¿No? Algún de esos ciclos muy parecidos que está desaparecer en algún dos centros que está desaparecer en este caso. ¿Eh? Mira que con otro nombre, pero muy, muy similares. ¿No? Y pienso que esto puede ser un, también un valor muy importante de este proyecto. ¿No? Poner en contacto, poner en red, porque está más enredado. ¿No? Por otro lado, también tenemos una segunda parte del proyecto, que será también crear una red, poner en contacto, intercambio a empresarias, emprendedoras galegas, con emprendedoras también de estos países, emprendedoras que participan en algunos proyectos que vimos impulsando desde el año 2001 en Taller de Solidaridad en estos países, con los que tratamos de dar o ven, pues eso, una oportunidad de trabajo, de emprendimiento a través de financiamiento, de formación para que estas mujeres poidan emprender, ven en solitario ou ven intentando fomentar precisamente o cooperativismo ou o traballo en conxunto, é dicir, en rede. Bueno, este é o nosso traballo tamén, ademais destas actividades como, ¿no? Bueno, que máis? Bueno, espero que estades, que os estades pasando ben, tamén, ademais de estar aprendendo un montón, que os estades pasando ben, que, bueno, que este Kahoot serva para que tamén teñades unha idea máis cercana do que é, que son as dificultades para emprender en Galicia, seres muller, en outras partes, e que é unha tarefa de todos superadas, non das mulleres, é unha tarefa de todos, por suposto, primeiramente, ademais, dos homens, non? Bueno, e sen máis, empezamos a segunda parte do noso Kahoot, quedan vos 10 preguntas para demostrar aí, para dar yo todo, poder alcanzar un dos tres primeros postos. Recordarvos unha vez máis o tema do número do centro, que non está posto o nome para poder identificarvos, senón que vos o profesorado, pues, poñanos un correo electrónico para saber quen foi o gañador ou a gañadora. Pero bueno, estou vendo que hai bastantes rapaces, homes, aí no ranking arriba polo nome, parece, xa que iso tamén é boa. Os primeros que temos estar concienciados tamén son. Vale, pues venga, Anxela e V, seguides aí coas preguntas, vamos a ver esta segunda parte, é un poquinho máis difícil, ou máis fácil, a ver.
e seguimos, vamos seguindo o ranking para chegar ao podio final. Deixo vos logo o final para o podio cos gañadores ou as gañadoras. Peña, segunda ronda, second round. Imos aí. Imos coa pregunta número 11. A ver como cambia este ranking. Que dificultades atopan as mulleres para emprender? Moitas mulleres pensan que valen menos que os homes para os negocios, as mulleres empezan unha empresa coa metade de diñeiro que os homes, as mulleres teñen máis apoios para conciliar ou todas son correctas? Chan, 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 chan. Pois, unha vez máis, todas son correctas, vale? Estas son algunhas das dificultades que atopan as mulleres para emprender. Algunhas delas son 100% reais, outras é a percepción da realidade que desgraciadamente marca unha sociedade machista como a que vivimos. Bueno, e lembrar tamén as dificultades da conciliación, vale? Sí. Porque ese probablemente seña o escollo máis grande que se atopan as mulleres cando queren emprender, que non é só as ganas de emprender, que é conciliar con toda a mochila, non, que traemos de, pois eso, dende cuidados, dende tarefas de hogar, todas estas cousas. Efectivamente. Vamos a ver este ranking, a ver se alguén novo entrou aí en posto. Efectivamente, Manuel. Ollo que está, hai moi pouquiña diferencia entre o primeiro e o segundo posto, biches? Tres puntiños de nada. Uh-huh. Así que, bueno, a ver que pasa na seguinte. Moi ben, Manuel. Imos coa 12. Unha das principais causas da brecha salarial é a discriminación por xénero. Verdadeiro ou falso? Veña rápido aí. Va, esta sobra en segundos. Ya están casi todas. Vale, pois sí, é verdadeiro. Parece mentira, pero é outra das tristes realidades que vivimos, non? Simplemente as mulleres, polo feito de ser mulleres, cobran menos que os homes ocupando o mesmo posto. É así? E facendo o mesmo traballo. Sí. Así que, bueno, isto parece un pouco increíble, pero é así. Pero sucede. Decilo como é. Sí. A ver ese ranking. Ole. Bueno, máis de 9.000 puntiños aí xa. Ollo, Jorge, que ten unha racha de 12 respostas correctas seguidas. Carai, con Jorge, moi ben, moi ben. 12, carai. Sí, sí. Leva pleno, eh? Vai cantar pleno. Bingo. Veña, seguimos logo. Veña, que quedan poucas, espabilando aí. Queda pouquiño xa, imos coa 13. Cal é a porcentaxe de brecha salarial de xénero en España? As mulleres cobran un 10% menos que os homes, as mulleres cobran un 5% máis que os homes, as mulleres cobran un 25% menos que os homes. Un, dos, tres, respondo outra vez. A ver, como é de grande esta brecha salarial? Bueno, 217 respostas correctas. As mulleres cobran un 25% menos que os homes. Un cuarto. Efectivamente. Un cuarto menos, unha cuarta parte menos que os homes. É un dato bastante escandaloso, a verdade, vale? Temos que ser conscientes de que a brecha salarial é super, super, super grande. E hai que combatila. Manuel. Recuperou o trono, Manuel. Sí. Moi ben. E 15 xogadores acaban de ter unha racha de respostas de 7. Ollo aí. Bueno, moi ben, moi ben. Moi ben, nada mal. Veña, seguimos, que non queda nada. 14. Causas da brecha salarial. Traballos a tempo parcial, auto minusvaloración, traballos socialmente menos valorados ou todas son correctas. Que pensades disto?
Cales son as causas da brecha salarial? Moi ben. Pois todas son correctas. É o que comentamos. Aplastante acerto, grupal, sí señor, isto teno todo o mundo moi claro. É o que comentábamos antes tamén co tema do emprendemento. Vale, todos estes motivos e máis son os que provocan a enorme brecha salarial. Bueno, pena que non podía escoitalos, porque gustaría moito pensar, saber que pensan ou que opinan eles de estes datos. Estaba eu pensando mesmo, a verdade que sí. Pero bueno, supoño que estarán alucinando, igual que nos, non? Cando somos conscientes desta realidade, deste problema. A ver o ranking. Manuel, aí sigue. A tope. Bueno, Sergiño tamén leva un rato aí de segundo, Sí. A cousa xa empeza aí. Empeza a atisbar aí o podio. Sí, quedan únicamente 5 preguntiñas, así que bueno, a ver qué pasa. Ya estamos en la fase final decisiva. Vale, pregunta 15. ¿Por qué las mujeres trabajan de media menos horas que los hombres? ¿Para dedicarse a los cuidados? ¿Porque son un poco vagas? ¿Porque fan todo muy rápido? A ver estas respuestas, Sí, oye. A ver aquí. A ver aquí. Porque, por exemplo, se alguén... Bueno, alegro. Esas 16 persoas que marcaron a segunda, quero pensar que foi un erro ou que foi un chiste malo ou así. Pero, bueno, agardamos que ninguén pense así. Sí que é certo que as tareas de cuidado están íntimamente ligadas ás mulleres, non? Ao xénero feminino, por un tema social e de carga psicolóxica e demais. Evidentemente, é algo que queremos cambiar. Vale, polas novas masculinidades, vale, que os homes, que os nenos, que os rapaces sexan conscientes de que isto ten que cambiar e de que os cuidados non son únicamente cousa de mulleres, vale? Teñen que ser compartidos. Efectivamente. Vamos a ver ese ranking. Bueno, bueno, bueno. Sergio encabezó. Muy bien. Sergio encabeza ahí. 11.462. Veña, imos coas últimas. 16. Só un X%. Perdón, sí, 2 postos de directores e xerentes están ocupados por mulleres. 67, 5 ou 33. Bueno, de estas dimos pistas antes, creo. A ver quen acerta esta. 65 ou 33. Din, din, din. Ui. 33. Vale, foi o que comentamos antes, efectivamente, co tema do teito salarial. Bueno, pois... Moita xente pensou que era un 5%. Ah, ¿no? Sí. Polo que vexo aquí. Ah, é verdade, perdón. É verdade, bueno, é verdade. Sí, sí, sí. Pois a realidad non é tan triste. Así que, bueno, pois unha alegría para todos esos que puxeron que era un 5 solo. Somos poucas, pero un pouco máis de 5%, sí. É verdade, sí, sí, sí. Non, non me fixara. Estaba únicamente mirando a resposta correcta. Pois sí, o dato é o 33, vale. Que sigue sendo, evidentemente, un porcentaxe preocupante, vale. Bueno, estaría ben darlle unha volta e pensar como podemos cambiar isto. A ver o ranking, eu quero ver o ranking. Sergiño, aí está. Sergiño sigue en cabeza. Con máis de 12.000 puntiños. Nada mal, nada mal. A ver que pasa agora. Tres últimas preguntas. Pregunta 17. Vale, sendo 6 de cada 10, as persoas máis pobres a nivel mundial son homes ou mulleres? Vamos, vamos.
Que remata o tempo. Pois, efectivamente, mulleres. Vale, xa vemos que hai unha grandísima maioría de respostas correctas. Isto é así, é un dato e non hai máis que decir. Somos máis da mitad da poboación, pero somos as mulleres máis pobres a nivel mundial. É un feito. É o ranking. Continúa. Sergiño aí. Con Sergiño de cabeza. Ollo con Alba. Melisa. Moi ben, que están aí, aí. Sí, sí. Sergiño, non te despistes, Que se pasan por riba. unha ronda difícil, como pon aí abaixo. 4 xogadores perderon unha racha de respostas de 6. Vale, esta segunda parte do xogo é un pouco así máis peliaguda. Pero bueno, está indo todo super ben, a verdade. Veña, seguimos. Casi rematando. 18. Claves para que as oportunidades emprendedoras sexan igualitarias. Apostar pola conciliación familiar, ter referentes femininos, novos modelos empresariais e digitais ou todas son correctas. Bueno, maioría aplastante aquí, claro que sí. Efectivamente, todas son correctas, vale. O tema do referente é algo que comentamos moito tamén, non? O tema de ver que outra muller, que outra fixo tal cousa, entón que ti tamén podes, porque se non ves a ninguén facendo iso que ti queres facer, ese soño que ti tes, pensas que non vas ser capaz, pero é moi importante ter referentes. Nada, que por supuesto esto es extrapolable a cualquier ámbito, ¿vale? Pues desde un ámbito profesional, desde querer emprender, querer lanzar una empresa que no exista, hasta, pues, por ejemplo, dedicarte a industrias culturales, intentar ser técnica de son, por ejemplo, o intentar ser música, o intentar ser cosas que tradicionalmente están muy ligadas al sexo masculino, ¿no? Sí, de feito, bueno, tamén é un dos puntos no que incide neste proxecto, non? No que estamos agora mesmo, é un dos obxectivos deste proxecto, non? Dende a organización dan a coñecer a emprendedoras de Galicia, de Perú, Nicaragua, Venezuela, vale, para que existan estes referentes e cambiar un pouco esta visión, este paradigma. Moi ben, seguimos entón. A ver, ranking. Ni máis, Sergiño. Sí, señor. Alba, Melisa, seguen aí. E 4 xogadores acaban de ter unha racha de respostas de 13 preguntas. ¡Wow! Nada mal. Super, super. Nada mal. Bueno, entramos na reta final xa, non? Agora sí que sí. Pregunta 19. Agora sí que... Cal é o sector onde se dan máis oportunidades de negocio para as mulleres? Innovación tecnolóxica, servizos, digital ou outros? Veña, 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 que está todo pescado vendido xa. Vamos a ver se dá un vuelco o ranking ou permanece igual. Bueno, pois, servizos. Non sei se tedes unha idea de por que pode ser isto, pero bueno, o sector dos servizos está moi ligado ao tema dos coidados, non? Que o que levamos todo este tempo comentando, que está íntimamente unido ás mulleres, tradicionalmente. E por iso, polo que neste sector, servizos, hai máis oportunidades de negocio para as mulleres. E vamos ao ranking, a ver se hai alguna sorpresa. Bueno, ollo aí, Sergiño, queda unha pregunta, a ver que pasa. A ver que pasa, Melisa, anda aí tamén o ras. Sí, hai tres persoas con máis de 14.000 puntos agora mesmo. Sí, señor. A ver. Manuel, que está moi preto. Moi ben. Veña, a pola última. Ahora sí, credes que faga un redoble? Que é a última? É importante separar as profesións por sexo, aumentar a ambición profesional das nenas desde que son pequenas, mostrar referentes masculinos de exemplo ou ningunha é correcta.
Tempo. Aumentar a ambición profesional das nenas desde que son pequenas. Biches, mira, a última de ninguna é correcta foi marcada por 231 persoas. Ollo aí. 231 persoas equivocadas. Sí. Pois, bueno, efectivamente, aumentar a ambición profesional das nenas desde que son pequenas é super, super importante, vale? É outra das cousas que busca este proxecto, enredadas no, no cambio, no que estamos, estáis participando. Vale, pareceme bastante relevante, non? Esta, sí que é certo que era igual un pouco máis, máis complicada, porque, bueno, entre ler rápido a resposta, está, a de ninguna é correcta que podo despistar un pouco así. Os nervios pero... do final. Sí. Pero, bueno, digamos que o tema do empoderamento en xeral non é unha cousa, non é unha cousa inmediata, non? Non digamos que unha persoa se levanta pola mañá e de repente di, "Oxe, vou me empoderar." Isto é un proceso, vale? E como todos os procesos, ten moitas fases. Por iso é super importante comezar empoderando dende, pois dende que a xente é nova, tanto sí. a mulleres como a homes, vale? Tanto educar en valores, educar en todas estas novas masculinidades dende que xa eres pequeno, xa eres un home, ou empoderarte dende que eres pequena cando eres unha muller para que che digan vas poder chegar onde que iras e que podes crecer con estas certezas para que o día da mañá inda que te vayas a topar desgraciadamente esperemos que cada vez menos todas estas dificultades teñas as ferramentas necesarias, o amor propio necesario e autovaloración necesaria para decir, pois eu vou facer isto inda que me vou a topar polo camín con moitísimas dificultades, non? Entón, para toda esa xente que se equivocou subliñade aquí isto, vale, é super importante traballar xa na infancia para que o futuro o día da mañá o mundo seña un pouco máis distinto, vale? Bueno, pois imos dar paso tamén a Rafa, imos invitar a Rafa para ver este podio final, a ver como quedaron esas puntuacións, a ver quen é o gañador ou gañadora e como queda a cousa. Chan, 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 chan. Vale. Terceiro posto, Pablo Guido. Pablo, segundo posto, Manu. Nudo. E primeiro, Serginho. Bueno. Muy bien, no Serginho conseguiu manterse aí, ¿verdad? Nas últimas preguntas, fíxate, ata o final. Muy bien, claro que sí. Muy bien. Pois non labou aos gañadores. Bueno, penso así polos nomes, aínda que hai xente que está xa a conectar por parellas nos centros educativos para aproveitar máis as conexións, entón o mellor pode ser que detrás do apodo pois xa unha ou dúas persoas. Pero bueno, en principio, desde logo, os nomes son masculinos, o cual para mí é unha boa nova. É dicir, porque tamén hai homes que están pues, sensibilizados e que todos estes conceptos que hemos ido desenvolvendo a través das 20 preguntas, pois tamén as bueno, comprenden e entenden, ¿no? por onde van as cousas para cambiarlas, ¿no? Entonces, para mí é unha boa nova que se xan homens. Porque o que se trata o proxecto tamén fundamentalmente é que non só as mulleres, sino tamén os homens que estemos concienciados, ¿no? Como decíades, por suposto, van faltar moito traballo para o largo empedramento, non un traballo dun día ou outro, non un traballo só de facer un caput hoxe, senón hai moito traballo que facer para eliminar todas as barreiras que moitas veces son pues eso, aquí da que temos na cabeza, non? Mentalmente, pero que logo, pues eso, traspasase a sociedade e a visión que temos de sociedade, de que sociedade queremos ser, non? De aquí para allá. E en la que se está a avanzar, pues todavía quedamos moito que avanzar. E na nosa sociedade, en outros países, pois, todavía moito máis, non? E entón, estamos a loitar, ou temos que loitar todo ese todo. Así que, bueno, pois aquí estamos, gañadores. Como decíamos antes, pois, ponemos en contacto con vosos centros educativos que, gracias a que, pois, echedes o número do centro, pois, os temos identificados. Así que, Serguiño, Manu, Pablo, Guido, que o mellor son unha parella, pois nada, ponemos en contacto con vosos responsables do lado do centro que apuntaron neste quiz virtual para gestionar o vosso premio como gañadores. Deciros tamén, ahora que falades da falta de referentes, un dos elementos do lote do premio vai ser un libro que editamos fai 2 anos, que se chama De nenas a lendas, onde que facemos precisamente destacar referentes femeninos no,
no ido do deporte, que tamén é outro sector onde, bueno, agora mesmo pois tamén parece que, bueno, pois que van crecendo referentes femeninos, ¿no? Pero que tamén hai moito moito por facer. Bueno, agradecervos a Bala, de logo, que sodes un referente no mundo da música aquí en Galicia, ¿no? Sobre todo pois pues, o mellor nun no metal rock o que non é realmente pois pues, un meiro moi feminizado, penso, pero tradicionalmente polo menos, pero igual que falábamos antes, ¿no? De outros sectores de emprendemento, onde hai que ir rompendo esas barreiras, ¿no? Precisamente, por que non hai mulleres na innovación tecnolóxica, por exemplo, ¿no? Que os sectores de emprendemento que máis valor engadido van ter nos próximos anos, e se non están aí as mulleres, pois pues eso vai seguir condenando a estar en sectores sempre pues, con menos ingresos, ou entón seguimos repetindo o círculo, ¿no? Por iso hai que tamén loitar, porque as mulleres entren, pues eso, nos sectores que normalmente están pues máis vedados, e a veces tamén por pura, pues realmente, ¿por qué non podo eu dedicarme a hacer unha empresa informática ou de innovación, de desenvolvemento informático, ¿no? O temas máis tecnológicos, pues aí onde hai que facer tamén, penso, porque senón, para que non se perda o tren, non seguiremos sempre no mesmo, sí, facendo empresas, pero sempre sectores de pouco valor, en cuidados, e sempre, dicir, seguimos identificando. Emprendemos, pero emprendemos sempre no mesmo. E tamén nos centros de FP estamos a ver que hai moitos centros onde, pues, como ciclo, pues, hai máis mulleres, ou máis non. Penso que por aí temos que tamén que romper, ¿no? E, bueno, pois, nada máis, agradecervos a todos a toda esa participación de Kahoot, neste quiz virtual de Redadas no Cambio. E, bueno, seguro que con moitos de vos, todos seguiremos colaborando nas seguintes actividades deste proxecto Redadas no Cambio. Coa xente de Bala, agradecervos de novo tamén a participación, todo o ruido que fixechedes para que a xente contestara, e por suposto, todo o trasfondo de comentarios para ilustrar un poquinho as preguntas. E como emprendedoras que sode, seguro que moitas delas, pois, e innovadoras tamén, como dicía, no mundo da música, pois, dixevos, reflexadas nelas, ou mellor tamén, con situacións, e que iso tamén, por suposto, axuda a que... Sí, bueno, nada, por pechar un pouco, simplemente, bueno, grazas a vos, nos encantadas de participar en actividades como estas, de verdade, pensamos que é unha sensibilización moi necesaria. Sí, efectivamente, sentímonos moi identificadas coa maioría, por non dicir, con todas as cuestións que saíron aquí hoxe. Algo que dicimos nos moi a menudo tamén é que, por exemplo, cando rematamos de dar un concerto, falamos un pouco coa xente, co público e tal, para nos o mellor que nos poden dicir, o mellor, cando unha rapaza chegase a nos e di, sodes un referente, grazas a coñecervos a vos, montei un grupo coa miña amiga, coas miñas amigas, agora estamos quedando para tocar e tal, para nos iso é super emocionante, porque efectivamente, como indicabas, Rafa, nos non tivemos moitos referentes de mulleres, e pensamos que é esencial para pensar, vale, eu tamén podo facelo, non? Se elas puideron, eu tamén podo facelo. Así que, nada, a seguir coa loita, por facer un mundo un pouco mellor e máis xusto, e adiante. Grazas por participar nesta actividade, grazas por contar con nós, a seguir. Bueno, eu aproveito tamén para decir aí, para pensar este speech, co tema da importancia da visibilización, vale? Porque moitas veces non é que non haxa mulleres facendo as cousas ou en certos sectores. A velas hainas, o que pasa que non nos deixan sobresalir tanto, vale? É unha cousa que pola que temos que traballar moitísimos todos como sociedade, tanto mulleres como homes, visibilizar e contribuir á visibilización destas figuras de mulleres que coñecemos, mulleres gravísimas, todas, que están rompendo barreiras, que están saindo destes chans os que nos teñen recluídas un pouco, non? Entón é super importante a visibilización tamén, vale? Porque moitas veces dice, bueno, no, é que, por exemplo, no, na música non, casi non hai mulleres, casi non hai grupos de rapazas. Falo da música porque é o meu ámbito, pero sei que corren outros ámbitos, non? En cousas tecnolóxicas, eu teño a sorte de coñecer moitas mulleres que se dedican a cousas tecnolóxicas, e iso, a velas hainas. O que pasa que non se nos ve tanto, non? Entón,
moi importante tamén visibilizar todas estas realidades para que cheguen cada vez a máis persoas e deixen de ser unha rara avis, non? Estas cousas. E, bueno, agradecer tamén moitísimo que nos convidaxedes a participar neste Kahoot tan divertido e mandar un saúdo a toda a xente que está aí en clase e que participou. Vivek, pois se nos pechamos, se quedes o Kahoot virtual, agradecervos unha vez máis. Xela, a V, efectivamente, pois vai fallar visibilizar estes referentes no proxecto Enredadas no Cambio, unha actividade especialmente visibilizar a máis modelos de emprendemento feminino que, ademais, teñen máis en conta normalmente a comunidade, o entorno, non? O ido no que se desenvolven estes emprendementos, e tamén uns puntos tamén a valorar, que formas, xeitos distintos de facer as cousas, non? Sempre máis inclusivos e que teñan en conta máis o resto, non? Da comunidade, da xente, do noso medio. Eso tamén normalmente se caracteriza moito dos emprendementos. E algún deses emprendementos galegos en feminino que imos utilizar, pois van por aí, non? Bueno, esperamos vernos de todas maneras, verbos en alguna destas actividades, o mellor, nunca se sabe. Como emprendedoras que sodes e como referente tamén que sodes. De formas distintas de facer. Bueno, pois agradecer a todos os participantes, o profesorado do centro que foi a nosa porta de entrada para chegar a todos vos. A seguir traballando por facer un mundo máis igualitario e máis xusto. E tamén, se tedes unha idea de emprendemento, pois adiante. A facela real. Vale. Bueno, pois un saudiño e ata outra. Chao. Vémonos. Chao. Chao.